cuerpo. Sí, yo soy hermosa, yo quiero danzar. Saúdos para Ángeles Gadramán de Estoupelo na Fonsagrada. Ángeles, saúdos dobles, porque tiña que mandarllos aí uns días compañeros, así que este é o anterior. O que lle debía. As compañeras pasaron xa, do gorro pasaron xa. Moi ben, isto é mis vaca, Isto é mis vaca. Isto é maravilloso, Bonito, sí, señor. A ver cando sale a miña. A miña é do Bierzo, é que ten que subir agora. Ano que ven a ver se estendemos un pouco. Claro, claro, para ano que ven des compañera. A quinta provincia. Claro, me logo. Pero bueno, vou aproveitar que vou fazer unha xestión. Ah, vale, si, Sí, está lío xa que das está a vacas. ventanilla, pois fago... Está lío da consellería. Muy ben, Vale, veña, ahora, Vaya. Hola. Boa noite, benvido á Consellería da Gandaría, aberta polo gandeiro pola noite e polo día. Que desexa vostede? Mira, que eu viñen po de mis vaca e falando aí cos compañeiros, se que po 2015 quitan a cota láctea. Quitan. Pois daquela eu quería comprala toda. E logo xa eu vou vendendo así. No, pero es que eso é imposible. No, eso non podo facelo. Xa sei que é moi difícil, pero eu estou disposto a pagar o que faga falta. A ser por cartos, carallo. No, pero que non é cuestión de cartos. É que eso dá muitísimo traballo. Eu non, hoxe non me apetece. Estou liado aquí co das vacas, co de mis vacas non podo. Pero que a mí sobreu moito leite, machiño. Pero vostede un guarro, por favor. Pero que? Pero non ve que estamos en horario infantil, por favor. Seguridade, saquen de aquí este depravado. Que non, a mí non, na explotación, dijo. Ah, bueno, menos mal. Que nos sobra moito leite é unha mágoa non poder vendelo, home. No, a ver, o que hai que ser é creativo, home. O que ten que facer vostede é queixos. Así vai sacando os excedentes de enriba. Que pensar. Queixos di este, mira, fixémonos de tetilla, de bola, de roda, de San Simón, afumados. O dos buratos tamén o fixemos, queixo azul, de todas as cores. Hasta fixemos queixo de cabra con leite das vacas. Mira, non me deixese de queixos, Queixo, de queixo. Bueno, pois entón hai que ser máis imaginativo aínda e facer yogures. Que ademais, como dixo ahora o Cañete, que non caducan nunca, ti vas producindo, deixas no galpón e xa irás vendendo. Yogures. Claro. Yogures, pensar. Yogures fixémonos de bífidos, de omega 3, de calcio, con cachos de froita, con cachos de chourizo, diésel, gasolina, pitifis por nenos, desnatados, sabes? De todas as clases. Sabemos, mira, é que todo eu de yogur xa ata a croña. Hasta aquí teño aquí yogur, Tome yogur, home, e mete por onde lle caiba, Mira, deixe de yogures e deme toda a cota láctea que lle queda, que xa a levo, veña. Bueno, alá vostede, se quere, pero entón ten que traerme a documentación. Que documentación? Bueno, que lle veño pedindo todos os venres, máis ou menos. Si, sería a cota da agraria, último recibo do IBI da explotación, o libro de familia, ten que deixar aquí o palillo para analizar, logo ten que traerme tamén a ITV e 2 fotos de carné. Miñas? Non, das vacas. Das vacas? Sí, das vacas. Pero se eu teño 40 vacas e un boi, como lle fago as fotos carné, se non me collen? Xa casi non collen no lugar, que teño que fazer aí fora o chiringuito e vou fazer eu a foto de carné, as vacas. A mí me contesou a vida, ahora a normativa europea identificar a todas as vacas. Entón vostede traeme a foto e punto. Pois a ver como fago. Un momento, cantas vacas di que ten vostede? 40 vacas e un boi. Hai que ir a chegar eu. Aonde? O boi. O boi ten que vir aquí a Consellería para cotexalo. Pero como? Con isto. Con isto? Sí, e logo tamén é importante que veña para asinar como pai de familia todos os documentos. Eu? Non, o boi. O boi? Home, claro, terá que vir o boi. Pero como traer o boi, home, aquí ten cada cousa. Pero a ver, tamén é... Que a ver, poñen as cousas máis complicadas. Que tamén é certo que os gandeiros vos quixedes por todo. Si chove, porque chove. Si fai sol, porque fai sol. Nunca estades a gusto. Mira, sabela, seguro que para cobrar subvencións non poñedes tantas pegas. Bueno, carai. Veña, rapidiño que vai ser o de mis vacas ahora. Dígame o nome das súas vacas para registralas. A ver, rubia, rosa, morena, pinta, mora, xovenca, cachena, rosita, paquita, maritrini, chenoa... Vale.
Se me colga o Windows... Levo 12, nada máis. No, da igual, non se preocupe, poñemos varias. É que se me colga o Windows e teño unha partida de buscaminas a medias. O nome do boi? Galloso. Galloso, como de Caixa Nova? No, como o do Luar. O do Luar. E iso? Porque, como nos daba... Leva 20 anos na explotación. E dábanos pena retiralo. E daquela que dou o nome. Sóname esa historia. Bueno, entón canta cuota láctea quere vostede así a maiores? Pois eu, facendo cálculos, creo que con medio tanque xa vou cheo, Que di, fala a min de medio tanque. A mí non veña con tecnicismos que aquí na Consellería somos todos de cidade. Que sei que medio tanque. A mí dígame en bricks, os do super, cantos quere? Pois non sei canto levará un cartón deses que bebedes vos na cidade. Pero moito non a levar, moito non a levar. Póñeme vostede, sei, 2000 cartóns deses. 2000? 2000. Ou 2500, veña, fartura, carallo. Sí, pero entón vostede pasaría a ser unha explotación premium. Eso que? Eso, entón vostede o que tiene que facer é poñer crotal. Crotal? Crotal, as vacas teñen crotal, xa. Sí, pero gandeiro. O gandeiro? Sí. Eu? A hora de Europa pídenos que identifiquemos e sanemos a todos os gandeiros. Veña, onde yo poño? Que fai vostede, home? Que teño que poñerlle crotal? Pero como vou poñer un crotal, home? Vou levar un piercing, como o Jonathan do Sebujeiro. Vamos, parece unha ferretería, con tanta ferralla que leva en riba. Mire, vou pillar a vostede, Que fai, por favor? Mira, leva aquí, e vou levar eu para a explotación, Eu? Sí, e vai vostede beber todo o leite néfro, e comer todos os yogures, e o queixo, e o herbífido. Non podo, home. No, por favor. Non me que teño ácido úrico altísimo. E senón incluso hasta 12.000. Hai que rir de todas estas cousas. Moi ben.